Ola, que tal? Moi boas noites. Tempo para a información deportiva aquí en Televisión de Ferrol, tempo para unha nova edición de Minutos de Xogo. Hoxe luns, día 13 de febreiro, repasaremos o sucedido ao fin de semana deportivo cos nosos principais equipos, tanto en fútbol, fútbol sala ou baloncesto. Tocaremos todos os palos, por exemplo, a decepción, outra máis do Racing de Ferrol, a sorpresa no derbi de baloncesto da Liga EVA, o bo facer do Universitario de Ferrol e tamén dos nosos equipos de fútbol sala. Este é o menú para os vindeiros minutos, así que, sin máis, comezamos. Bochornoso o espectáculo que onte houbo que presenciar no Estadio Municipal da Malata. De novo, outra vez, o Racing volveu a caer e o seu descenso aos infernos continúa. Neste caso foi ante o todopoderoso estradense por 1-2. Nin siquera empezar adiantándose no marcador serve para un equipo departamental que non ten rumbo. Faltan solucións, sobran problemas e o vindeiro en chegar ao Estadio da Malata será o líder, o Cerceda. O peor Racing en moitos anos escribiu onte unha nova páxina no seu historial de despropósitos. Cando semellaba que o equipo verde xa tocara fondo, aínda nos tiña reservada outra desagradable sorpresa. Onte á tarde os ferroláns caeron no Estadio da Malata ante o Estradense por 1-2, tras un dos máis lamentables partidos que se recordan nas bancadas. O feito de perder, outra vez máis, doe, pero aínda doe máis se temos en conta o potencial, ou mellor dito, o non potencial do adversario. O Estradense foi o peor equipo que pasou por aquí en tempo. Técnicamente, tácticamente, dá o mesmo por onde o collas. Enda así, levou os 3 puntos. Non hace falta discurrir moito para saber en que lugar deixa esto Racing. Se un mal equipo te gana, iso te convirte nun conxunto aínda peor. Se os xogadores teñen algo de vergoña futbolística cando marcharon do estadio, tiñan que estar abochornados polo traballo feito. Non pola situación, pola xente ou por nada, iso o marxe, simplemente porque un equipo de amigos que non deu 3 pases seguidos comeu tas papas na túa propia casa. Sobre os xogadores precisamente cargou a responsabilidade Isidro Silveira ao remate do encontro. Sen embargo, o máximo mandatario ratificou a ira no banquiño, pese a que a dirección que leva o arco comandado polo ex-central dá medo. Pouca intensidade no céspede se traslada ao banquiño, ou viceversa. Hai que ter oído moi fino para escoitar un berro, unha indicación, un algo de aire aos seus. Indiferencia, ese é o peor mal que pode sufrir o Racing, que a xente pase. E a situación dos nosos non está para que os implicados pasen, porque o Racing aínda ten moito que perder no que resta de tempada. O do primeiro período foi para esquecer. Entre o intenso frío que facía e o frío que foi o xogo, os xiareiros estaban desexando que chegase o descanso. O verde, balón para o Racing ante un contrincante limitado a tapadarlle balonazos ao dianteiro en nulas ocasións. Os achegamentos de máis perigo de Eber e de Camate. Así que o gol apareceu do único xeito posible, a balón parado. No minuto 44, córner e remate de Pérez coa testa que daba vantaxos departamentais. Gol e medio en 2 xornadas para o último en chegar, que con acertos e erros alo menos mostra gañas. No segundo tempo o xogo seguiu sendo malo, intercambio de imprecisións e partido indigno para os presentes. Racing non sentenciou, non foi quen, e o pagou, e a que prezo? No minuto 80, o Estradense, con 10 nese momento, botou unha falta rápida e Changui, o eterno, batiu a Balín para colocar as táboas. O meta lucense puido facer moito máis. Pero peor, aínda estaba por chegar. Eber errou en ataque, Carlos en defensa e Changui o agradeceu marcando o 1-2 xa no tempo engadido. O comportamento señorial do banquiño visitante, e ironía, contrastaba coas facianas de resignación duns socios que continúan a tragar carros e carretas. Semella que a maioría situou en 6 os posibles postos de descenso. Se collemos esa referencia, esas reglas de xogo, o Racing só estaría 4 puntos por riba. Gracias a que o nivel por debaixo pois é o que é. A vindeira cita, sen embargo, vai por outros derroteros. A Malata chegará o domingo o líder, o Cerceda. Dos cercedenses xa coñecemos as súas características, rácanos pero efectivos. Venceron unha grande cantidade de choques por 1-0, por certo, que nos dera. Noutro lado do céspede son o conxunto que menos goles recibe, o de sempre nas últimas tempadas. Ese é o panorama que se lle presenta ao Racing. Tocou o fondo ou aínda non? Haberá que ver cal é a resposta. Mentres chega, semana dura na que agardemos non escoitar excusas que aburren e si ver o domingo o traballo que presuntamente tamén fan durante os adestramentos e xamais se reflexa nos partidos.
Imos agora co baloncesto e a primeira parada ten que ser ese derbi comarcal entre Recinor Ferrol CB e Baloncesto Narón, xogado na Malata. Ali, sorpresa das gordas, porque foron os naroneses os que levaron o triunfo. Resultado final, 61-67. Os de Suso Varela impuxéronse gracias a un derradeiro cuarto moi favorable, onde souberon xogar mellor as súas bazas. O Recinor Ferrol CB demostrou que ten moito que mellorar de cara aos hipotéticos play-off de ascenso. Todos aqueles que manteñen que os derbis son diferentes, que pasan cousas que as estadísticas non recollen, están de noraboa. Aquí teñen unha proba máis que confirma a súa teoría. Sábado, na tarde noite, o Baloncesto Narón foi quen de acadar un triunfo histórico para eles tras derrotar o Recinor Ferrol CB, que exercía como anfitrión no pabillón da Malata. 61-67 foi o resultado final tras 40 minutos igualados, que non excesivamente espectaculares. Cousa decidiuse nos derradeiros 120 segundos e aí os laranxas estiveron máis finos, souberon maniobrar mellor nas situacións de presión e deron unha alegría aos seareiros que se desplazaron ata Ferrol, mentres que os locais asumían cari acontecidos o desenlace. O partido chegou no mellor momento da campaña para os dous e deles esperaban grandes cousas e, sobre todo, unha maior igualdade que no encontro de ida. Ferrol levaba 4 triunfos seguidos, Narón 3. Ambos poñían sobre a mesa súas rachas victoriosas. Xo quedou vixente a naronesa, que serve para seguir avanzando cara á permanencia. Moi frío saiu o Recinor a pista, sen ritmo, sen chispa. Rapidamente os visitantes colocáronse cun 0-6 de parcial que indicaba que non viñan de paseo. Pero despois o xogo nivelouse e o resultado tamén. Un golpeaba e outro respondía, sen grandes vantaxes, eso sí, para chegar o 19-20 co que rematou o primeiro cuarto. Cun guión moi semellante arrancou o seguinte parcial, pero o ímpetu inicial do Baloncesto Narón foi ben contrarrestado por os ferroláns, que incluso se colocaron por diante, sacando o proveito do xogo na pintura. En resumo, a metade inicial do duelo quedou en combate nulo e o empate a 34 deixaba as espadas en todo o alto. A reanudación non deixou nada novo baixo o sol. Parón sentoulle moi ben os rapaces de Suso Varela, que volveron a apretar e a coller ata 8 puntos de renta. A figura de Esmorisa apareceu para manter moi vivo o Recinor Ferrol e pouco a pouco recuperaron o terreo perdido. Tanto foi así que incluso tiveron momentos de bo baloncesto que serviron para que os departamentais entrasen no cuarto período 3 arriba. Todas as opcións do mundo para ambas escadras, que era erro se podía pagar moi caro, tanto que podía custar o encontro. Curiosamente, nestes intres, a tónica trocou. O Ferrol colocouse en cabeza cun pequeno colchón e agora foron os naroneses os que igualaron. Deste xeito entrouse nos 2 minutos finais, minutos de cor visitante. Narón anotou e defendeu. Non lle temblou o pulso ante un adversario que non foi quen de sumar ningún só punto máis. 61-67 e sorpresa no primeiro enfrontamento destes equipos en territorio ferrolán. No bando naronés, Marcos San Esteban estivo moi ben defendido, pero reboteou e asistiu para ser o xogador máis valorado. Nos laranxas, Rubén Pino con 16 puntos foi o máximo anotador. A banda do Ferrol, Esmorisa de la Vega con 17-16 levaron o peso ofensivo. A boa nova para o Recinor chegou en forma de derrota do grupo INEC. Os zamoranos perden fuelle e deixan en bandexa a clasificación para os play-off, ben sexa como segundos ou terceiros, xa que teñen 3 victorias de marxe a falta de 7 partidos. A vindeira cita para os de Carlos Díaz os levará a Lugo para medirse ante un Estudiantes que aínda non respira tranquilo. Por su parte, o Baloncesto Narón queda cun balance de 6 e 8, fora dun descenso que cos últimos resultados está a poñer máis caro do que se pensaba. Despois deste alegrón, pensan xa no Ourense Capital Termal, un rival directísimo na loita pola permanencia que visitará o sábado a Gándara. Recordo, o derbi, o segundo capítulo, que xa está pechado.